Non, non estamos gravando. Que tensión, que nervio, que presión. Ben, moi boa tarde a todos e a todas os que estades aquí presentes e os que nos estades vendo tamén. Esta tarde estamos aquí no pleno centro do casco histórico de Betanzos, inaugurando para actos públicos este parque da Travesa para falar dunha necesidade básica do conxunto da cidadanía de Betanzos, que é o centro de día. Estame acompañando Ximena Campos, que é traballadora do Consorcio da Igualdade e do Benestar da Xunta de Galiza, especialista na materia, por tanto, na materia dos cuidados a persoas dependentes, e tamén está aquí Mercedes Queixastas, que é deputada no Parlamento de Galiza polo BNG, que xa é da casa, porque é a deputada que nos axuda en todas aquelas cuestións que teñen que ver co Concello de Betanzos e da súa comarca. Ben, por que falar dun centro de día para Betanzos? Bueno, porque é un servizo básico e porque chega o momento de deixar quizás o debate político e de centrarnos no debate social, de crear unha certa tensión social e de que sexa tamén o conxunto dos veciños e das veciñas de Betanzos que se empecen tamén a reivindicar esa necesidade, porque a todos e a todas nos afecta. Eu esta mañá botaba un ollo así a nosa páxina web para ver desde cando no BNG estábamos reivindicando un centro de día para Betanzos e atopaba unha noticia de xullo de 2018, que decía, con este titular: 13 anos agardando polo centro de día que o PP nos nega. Éramos ilusos, 13 anos. Pasaron 8 e seguimos agardando, e síguese nos negando. É dicir, 21 anos reclamando un centro de día para Betanzos, pedindo en concreto, no caso do BNG, a utilización, ademais dunha infraestructura que xa temos, que é a infraestructura do antigo ambulatorio de Betanzos, un edificio cunha situación privilexiada e que xa estaba sendo utilizado no seu momento para usos sociosanitarios, que por tanto sería un edificio inmellorable neste sentido, pois 21 anos reivindicando que se cree un centro de día para o conxunto de Betanzos e a súa comarca nese edificio. Facendo, ademais, este percorrido histórico, pois compra lembrar que foi en 2005 cando se trasladou precisamente o ambulatorio desde ese antigo centro de saúde Pinto Seijo Rubio á zona do Carregal e deixando baleira esa edificación que só está sendo utilizado o día de hoxe por unha pequena oficina do Instituto Nacional da Seguridade Social, é dicir, que ten a maior parte do seu espazo completamente libre para calquera uso. Desde ese mesmo momento, desde 2005, apostamos nos no BNG pola creación ali dun centro de día para maiores e discapacitados. Pensade que hai 21 anos, o mellor non era un debate tan presente na rúa, non era o mellor socialmente tan presente a necesidade de centros de día, a sociedade estaba empezando a demandar ese tipo de servizos, con todo o que cambiou iso, despois Ximena supoño que nos falará nese sentido, cada vez uns servizos máis necesarios para as familias. Ben, pois un par de anos despois, xa o co-goberno da Xunta, tamén co-gobernando BNG e o PSOE no Concello, conseguimos un acordo Xunta Estado para que nos cedesen ao Concello de Betanzos ese edificio para reconvertelo nun centro de día público comarcal. Que pasa? Pois que todo cambia. Que eses co-gobernos deixan de selo, que volve o Partido Popular ao goberno tanto da Xunta como despois do Concello de Betanzos e que se lle dá carpetazo a ese proxecto que se pasa a considerar non prioritario. E a excusa sempre, desde ese momento, pasa a ser a mesma, que o local non é o idóneo. É dicir, considérase que ese espazo non é o axeitado, pero que tampouco se dá nunca unha alternativa. É dicir, négasenos ese centro de día aí, pero non se di onde se vai facer. Uns anos despois, Alberto Núñez Feijóo, naquel momento presidente da Xunta de Galiza, incipiente, acababa de comezar a súa primeira legislatura, promete un centro de día para absolutamente todos os concellos galegos de máis de 5.000 habitantes. 2009, pensade, facede memoria, pensade cantos concellos de máis de 5.000 habitantes coñecedes en Galiza. Cantos contan cun centro de día público, xa non Betanzos, é dicir, cantos centros de día públicos podemos ter no territorio galego a día de hoxe en concellos deste tipo. Entendo que serán unha minoría. Ben, Feijóo tivo tempo, tivo varias legislaturas, marchou, deu tempo a facer moitas cousas, pero centros de día, desde logo, non se fixeron. Nos pola nosa parte
de maneira local, autonómica, estatal, continuamos pedindo continuamente ese centro de día no antigo ambulatorio. Cando se nos presentou a nivel local un proxecto tamén nunha parcela do Carregal, apoiámolo porque creemos que é un servizo básico e que sexa onde sexa, pois temos que apoiálo porque é necesario, mas pasou sempre o mesmo, que o PP estivo en contra porque o espazo non lle gustaba e o PSOE, aínda que votaba a favor de todas as nosas iniciativas, non acababa de dar eses pasos necesarios para que se materializase a cesión do Estado dese edificio. Cal é a situación a día de hoxe, 21 anos despois de todas esas reivindicacións a nivel político? Que ben, o PP polo menos deixou de mentirnos. No seu momento dicíanos que o que non lles valía era o espazo. Pero ben, en 2026 polo menos quitaron a careta e xa nos din abertamente que Betanzos terá un centro de día cando construa a súa alcaldesa. E non o dixo calquera persoa. Dixo Fabiola García, conselleira, de feto, de formación profesional, conselleira do ramo, e dixo tampouco non en calquera lugar. Dixo no Parlamento de Galiza, non é sin menos. Betanzos vai ter un centro de día público cando construa a súa alcaldesa. É dicir, renuncia por completo a exercer as súas competencias e lava as mans. Ben, acabo de dicirlo. Por lo menos xa non nos minten. Sabemos que coa Xunta non podemos contar para que o construa. E que pasa co PSOE? Ben, esquecime de dicir que en 2023, despois dunha iniciativa a nivel estatal de Néstor Rego, conseguimos que o PSOE no Estado nos diga que están dispostos a ceder o edificio do antigo ambulatorio. Que pasa en Betanzos? Levamos unha iniciativa unha vez máis no pleno pasado de maio a pleno e dimos que claro, que hai dúas institucións privadas que tamén lles interesa o edificio, daquela que esperemos a ver que din esas institucións privadas. É dicir, o inaudito. O goberno do noso concello dinos que vai esperar a ver que fai a iniciativa privada con un edificio que de todos e de todas, construído con fondos públicos, para o que temos un posible uso público, pois non, vamos a esperar a ver que decide facer a iniciativa privada, como se eles non tiveran fondos para sufragar os seus propios proxectos en locais privados. A única realidade é que a día de hoxe, 21 anos despois desa primeira reivindicación dun centro de día, seguimos sen él. Seguimos en ese servizo básico para a atención á dependencia, imprescindible para a conciliación da vida familiar e laboral de moitos galegos e galegas, ben, galegas, fundamentalmente, porque non esquezamos tamén aquí que son as mulleres aquelas sobre as que recae fundamentalmente o labor dos cuidados, especialmente dos cuidados das persoas maiores, e nós seguiremos demandando este servizo tanto polo primordial da necesidade como polo feito de que somos un concello referente e consideramos que debemos ter un centro de día comarcal para darle servizo a todas as persoas dependentes da nosa comarca, sexa co apoio do goberno local, ou sen el, sexa co apoio do goberno autonómico, ou sen el, e sexa co apoio do goberno do Estado, ou sen el, porque creemos que efectivamente é de xustiza e que é un servizo que é necesario. E este sería un pouco o panorama da situación e como está a día de hoxe a cuestión do centro de día para Betanzos. E eu, sen máis, te doi a palabra a Ximena Campos, como xa vos dixen, traballadora do Consorcio da Igualdade e Benestar da Xunta de Galiza, para que nos explique tamén como é a situación dos coidados das persoas dependentes no territorio galego. Grazas. Moi ben. Pois nada, moitas grazas. Fixetes un histórico impresionante de traballo do Concello de Betanzos a prol do centro de día. Gracias ao BNG de Betanzos por convidarme. Eu estou casi emocionada, non? De que se faga un acto a prol dun recurso para as persoas maiores. É pouco frecuente, non? Estamos habituadas a reivindicar outras moitísimas cousas necesarias, pero poucas veces, non? Se ven actos e cousas para recursos de persoas maiores. Bueno, iso vos parece, vos conto un pouco o porqué dos centros de día, vos podo contar cando Betanzos si foi unha prioridade para a Xunta de Galicia e por qué, non? Que non eran todos os centros de día por concello que dixo Feijóo. Efectivamente, tú decías antes que fai 20 anos
fai 20 anos tuvemos que explicar que era un centro de día, porque a xente non sabía que era un centro de día, non? E tuvemos que explicarlo porque efectivamente fai 20 anos, xa fai 20 anos, pois se detectaba e se facía, non, un análisis do contexto social que se sigue facendo hoxe en día, que facía necesario un recurso dese tipo, non? Había, digamos, unha crisis, un ocaso dun modelo de previsión de cuidados da familia. E non digo que ese modelo rematase, a familia sigue sendo a gran proveedora de cuidados, o era fai 20 anos, ou de 40 e o seguirá sendo, seguramente, non? O que cambia son seguramente as gradacións deses cuidados e, sobre todo, o como se prestan esos cuidados, non? Más profesionalizados, máis directamente das familias, etc. Fai 20 anos xa se facía ese análisis, non? Desde a xunta de aquella. Cambiou a provisión de cuidados, cambiaron os modelos das familias. Non estamos xa nun modelo de familia tradicional, extensa, na que fillos, abuelos e netos conviven no mismo núcleo, onde todos viven nun entorno territorial cercano, non? Que poidan proveer desos servicios. E vivimos un auge de familias, de modelos de familias diferentes, e eu diría de modelos de familias diferentes e de relacións interfamiliares diferentes, non? Xa non estamos en el modelo católico de la culpa del cuidado, non? Que a todas nos educaron, se non cuidamos nos cae el peso de la culpa, que seguimos, que hai moito que rascar, pero efectivamente eso, afortunadamente, non? Pois esas relaciones, non? Esa moralidade, tamén estamos vivindo, afortunadamente, o caso, non? De eso. Por eso hai modelos de familia diferentes, heteroxéneas e interrelacións familiares diferentes. Hai outra cousa que tamén cambiou, que eu creo que se fala pouco. Os vellos cambiaron. Eu falo de vellos porque me gusta falar de vellos e me encanta a palabra, non... sei que algunha persona igual pode pensar como a palabra peyorativa, para mí non é. Os vellos cambiaron. Os vellos que atendíamos há 20 anos non son os de hoxe. E os de hoxe non son os que serán, os que seremos dentro de 10 ou de 20 anos. Os maiores de hoxe son maiores máis exigentes, máis empoderados, que saben por que están no mundo, teñen a súa historia de vida e teñen un proxecto de vida e, sobre todo, queren decidir, non? Que seguramente ese é o gran cambio, non? A capacidade e, sobre todo, o empoderamento da decisión, non? De decir, bueno, quero decidir sobre como vou a vivir. Entón, todas esas cousas son cousas que están cambiando e que están cambiando a pasos moi acelerados. Eso o pensamos entonces. E entonces tamén pensamos que hai unha cousa, como eu estou pensando hoxe, que todo cambia, pero hai unha cousa que cambia pouco. E é que se eu lle pregunto a calquera de ustedes, lles fago unha pregunta, seguramente me contestarán casi todos o mismo que contesta a miña nai, que contesto eu e que contestará o meu eu do futuro, que seguramente xa saben a que preguntei, e é, onde queren envellecer? Esa pregunta, esa resposta a esa pregunta variou moi pouco. Os vellos de antes, os de hoxe, os do futuro, seguramente todos vamos a decir que queremos envellecer en casa. E se non en casa, no noso entorno, non? No que é significativo para nós, no que nos traslada as alegrías, as emocións, as lembranzas, non? Aí, no noso lugar no mundo, non? Aí é onde queremos envellecer. E con todo isto na mente e sabendo todo isto, pois nesa xunta de fai 18 ou 19 anos, pois se propuxo, entre outras moitas cousas, crear algún recurso de proximidade que permitira eso, non? Xa daquela había os domicilios, xa daquela había a ter asistencia, pero se crearon recursos novos, eu me vou centrar en 3, 2 complementarios, un é o sentar na casa, que non existía, pero que aínda hoxe, gracias a esos momentos, fornece de comida a 3.000 personas todos os días e favorece que as personas que igual poden vivir solas na casa, pero esa actividade instrumental en particular que é
facer a compra, ter a capacidade de cociñar, de levar un menú adecuado, non ten a capacidade, este recurso yo resolve. E despois se implementaron e se crearon os primeiros centros de días públicos en Galicia, non? Que é a rede de centros de día que hai de hoxe. Decía que falaba de outro recurso porque os centros de día e recursos en Galicia va acompañado de outro gran recurso, que é o transporte. Aquí vivimos donde vivimos, afortunadamente, moi dispersos en moitos núcleos de población e todos os recursos teñen que ir acompañados dunha flota de rutas de transporte moi importante, que a veces é un recurso que se nos olvida, non? Pero sin ese non existe. Nos non fornecemos de usuarios aos centros de día. Bueno, eso que había na cabeza en aquel momento. E en aquel momento tamén, falaba ahora da conselleira, non? Claro, cambiaron tanto as cousas, pero nada que non tiveramos coñecido, non? Daquela, na Xunta, se tiña claro varias cousas. Primeira, quen tiña capacidade de planificar era a Xunta de Galicia. Tiña información, tiña os datos de poboación, tiña os datos de demografía, tiña os datos de envellecemento, tiña os datos de dependencia, tiña os datos de recursos públicos e privados. É dicir, tiña todos os datos para facer unha planificación en todo o territorio e ubicar os centros. O de Fijo foi unha bravuconada como tantas outras, non? Facer un centro de día en todos os concellos máis de 5.000 habitantes, eso é insensato, é unha tontería, non? Unha barbaridade. Por iso a planificación que entonces se facía en base a todos estes criterios que vos estou dicindo, non? Poblacionales, de dependencia, de recursos existentes e aproveitando tamén, pois eso, concellos que tiñan xa unha infraestructura creada ou adaptada xa a recursos deste tipo. A Xunta tamén se creía unha cousa, era que quen tiña capacidade de xestión era a Xunta. De xestión de profesionais, de técnicos, a experiencia, a capacidade, os coñecementos, non? Para xestionar recursos especializados, porque non olvidemos que estamos falando de recursos especializados, non? É como se o centro de salud lle decimos ao Concello de Betanzos que ten que gestionar. Pois va a ser que non, non? Porque non ten ni capacidade, ni experiencia, ni formación, ni coñecemento. Pois isto un pouco, mutantes, o mismo. E por outra cousa, a Xunta daquela tamén pensaba unha cousa, que, hombre, que esas competencias eran as súas, non? Non como decías de Fabiola, que como se non fose con eso. Como se non fose con eso. E aí se empezou a crear toda esta rede de centros de día que hoxe ainda temos e hoxe disfrutamos. Cando houve o cambio de goberno, bueno, nesa planificación, Betanzos era un dos concellos onde había un alfiler, non? Antón, había un alfiler porque aí iba a haber un centro de día. Non porque polos criterios que ten Fabiola, que eles tamén teñen criterios, agora, verdad? Ahora eles tamén teñen criterios. Non son estos, son outros criterios. Pero Betanzos tiña un alfiler. E non polo propio Concello de Betanzos, porque os centros de día non están pensados para únicamente dar servicio ao Concello, non? Sino pola influencia de que Betanzos é un Concello proveedor de recursos, pois de Irixo, de Oza, de Begondo, etc. ¿No? E ese era o punto clave de Betanzos. E por eso ali había posto un alfiler e despois, efectivamente, pois pasou o que pasou, un cambio de goberno e estamos aquí, ¿no? 20 anos despois. Que pasa agora? Pois, efectivamente, te dixo a verdade. No Parlamento dixo a verdade a conselleira. Ahora hai unha involución, eu digo que estamos nun modelo xa vivido, non? Os que bueno, eu todavía traballando no ámbito dos servicios sociais e todavía no ámbito de maiores, os que vivimos a época Fraga, e que isto é, xa o vivín, non? Xa o vivín, que é volver a modelo subvención aos concellos, non? Que cada concello faga o que queira, pídeme subvención, se me queres en gracia, xa dou, e tú te responsabilizas dese recurso que é da miña competencia, pero te responsabilizas tú, dá máis gracias porque te vou dar 600.000 euros para que o construyas e tú o xestionas. Entonces, esa é a realidade de agora. De todo, pois efectivamente, antes vos engañaban e os deixaron de engañar. E a realidade que vivimos.
os centros que se están abrindo agora públicos é porque os impulsan os concellos. E a Xunta xestiona os que son de determinado perfil. Cada concello non hai un criterio poblacional, un criterio demográfico, un criterio de existencia de recursos, non, etc. E esa é a realidad. Entonces, Betanzos é un foco para un centro de día, sin duda, non porque estemos en Betanzos, senón porque hai criterios sociais e emocionais de dependencia e de recursos existentes que así o aconsellan, que aquí haxa un centro de día público que dé cobertura a todos estes concellos do alrededor. Ahora mesmo a xente de Betanzos pode ir ao centro de día que é en Miño, ou ao centro de día que é en Sada, ou, Culleredo, igual algún que xa moi longe, non? E esos son os centros de día da rede pública que ustedes saben. E, eu hasta aí o que vos quería contar. Se queredes despois. Ben, pois damos a palabra a Mercedes, a presentamos, deputada do Parlamento de Galiza. Pois moi boa tarde, como sempre unha alegría vir a Betanzos e efectivamente tamén creo que é responsabilidade nosa falar dun tema tan importante como este, porque é unha das grandes preocupacións que ten a sociedade e tamén das grandes necesidades que temos, non? Entón creo que é importante que nos do BNG esteamos sempre intentando buscar respostas aos problemas que ten a sociedade, que nos transmiten todos os días e este, insisto, é tamén un deles, non? Eu quería primeiro como citar así como 5 principios fundamentais alrededor deste tema, non? Que é a atención, o cuidado, as persoas maiores ou vellas, ainda que a min na casa sempre me dixeron vellos son os trapos, entón teño sempre, cando digo, parece como que estou cometendo un pecadiño, non? Digo, non, porque na casa sempre me dixeron que vellos eran os trapos, entón a mí para mí non ten connotación pejorativa tampouco, pero sí que sei que ás veces para as persoas parece que o ten, entón tamén podemos usar a palabra que nos vincula co portugués, que son idosos, non? As persoas idosas, que é moi bonita, non? Ben, iso, como 5 principios así fundamentais alrededor deste tema, non? Dos cuidados das persoas idosas. Eu creo que o primeiro, como ese primeiro principio fundamental co que nós traballamos, é que as persoas maiores non son un problema. Porque ás veces até parece como que son un problema para a sociedade, non? E agora que fago, non? Ben, para nós non son un problema. O que si son é unha realidade demográfica que está aí, hai que coñecela, hai que afrontala, hai que saber que implica esa realidade, que necesidades ten, pero tamén que oportunidades achega a sociedade. Estamos falando de persoas que tamén achegan, que tamén as podemos ver, en vez de como un problema sistemático ou sistémico, como unha oportunidade tamén que nos poden achegar moitas cousas á sociedade, non? A poboación envellecida vai seguir aumentando. Non é ningunha sorpresa. Por lo tanto, alguén que queira gobernar e facer política para a realidade social, para que tenga responsabilidade, pois terá que poñer en marcha un plan, unha planificación para esa realidade, non para outra, non? Entón, iso tamén é un principio sobre o que se sostén o traballo do BNG. O terceiro sería lembrar, creo que isto é importante lembralo, que está recoñecido por lei o dereito a dispor dunha praza de residencia pública. Está na lei de dependencia desde o ano 2006. Logo, se temos un dereito, teremos que velar porque os dereitos se cumpran, non? Ou polo menos que cada vez podamos ir avanzando para que ese cumprimento sexa progresivo, pero sexa real. Outro principio básico é, como xa comentaban agora as compañeiras, que a Xunta é quen ten as competencias. Excusa buscar, como fai sempre, culpáveis e a quen disparar e sinalar co dedo, porque é a Xunta quen ten as competencias. E a parte que xa o comprobamos. Porque eu creo que ás veces parece que como cando se fala da Xunta, parece que se fala só do PP. Non, aquí xa tivemos. Por eso sempre me gusta máis dicir o goberno do Partido Popular na Xunta. Aquí xa tivemos outra forma de gobernar tamén a Xunta e agora quedou bastante ben refrescada. A este Partido Popular
parece que lle hai que recordar todos os días que ten as competencias e, por tanto, ten que exercelas. E ten os orzamentos que tamén os ten que distribuir, pois 14.000 millóns de euros, ni máis ni menos, para este ano 2026, que tamén os ten que distribuir e ten que ter uns criterios para distribuílos. Evidentemente, non concordan cos nosos, non? E a última idea sería que o que non se pode facer é o que está facendo o Partido Popular, que é usar as persoas maiores, as persoas dependentes, as persoas con discapacidade, as familias e as mulleres, nomeadamente, como moeda de cambio. Porque o Partido Popular está tomando decisións a hora de decir sí a un centro de día ou sí a unha residencia pública aquí por criterios que non son os que comentaba Ximena agora, os obxectivos, non? De ocupación, de necesidade, de demanda, de recursos, etcétera, etcétera. Non son outros. Ni siquiera políticos. Son partidarios. Así de frío e calculador. Acabamos de velo en Pantón. Por que en Betanzos se ten que construir a súa alcaldesa e en Pantón agora mesmo hai nada? Si pode facelo a Xunta. Que pasa logo en Pantón que non lle pasa a Betanzos? O que lle pasa a Betanzos que non pasa en Pantón, máis ben. Son preguntas que hai que facerse. Entón, os criterios son estritamente, xa digo, nin políticos, son partidarios. Por iso me refiro a que o que usa é o que fai a chantaxe. O vimos agora en Ribeira. En Ribeira non se podía construir unha residencia no soar que cedía o Concello, non se podía e non se podía até que houve unha moción de censura e 3 días tardou a conselleira, a señora Fabiola García, en decir que sí que se podía. Até ese nivel de descaro, é dicir, xa non é que dixese a verdade, é que xa están actuando con ese nivel de descaro público, absolutamente obsceno e descarnado, pero é que son así, cada vez se mostran máis como son e como pensan. Por tanto, non enganan a ninguén, vale? Entón, eu creo que estas cousas é importante telas en conta, porque eu creo que do que estamos falando é de algo moi importante para nós, que é calidade de vida e dignidade. Para todas as persoas e para as que son, neste momento, as máis bellas xeracionalmente, que é o que tamén merecen, precisan, merecen, queren e demandan. Por suposto que sí, porque teñen dereito, volvemos a decirlo de antes, non? Porque teñen ese dereito tamén. Entón, un pouco así como ideas base, non? A partir das cales que trazas unha política ou trazas outra, eu pensaba simplemente decir que efectivamente hai dous modelos e eu creo que xa quedaron bastante explicitados coas intervencións anteriores e sobre todo tamén a de Ximena, que ademais ela coñece perfectamente o desenvolvemento do outro modelo que houve durante casi 4 anos cando a responsabilidade desta área estaba ademais en mans do BNG. E aí se viu efectivamente que había un corte, había un antes e logo vimos que houve un despois tamén, non? Pero aí hai un tempo en que realmente se creou un modelo de dignidade pública novo, que houve que levantar, non? Desde cero, prácticamente, pero que se viu que tiña outra forma de mirar, outra forma de planificar e outra forma de comprometerse tamén, porque isto é compromiso coa sociedade, non? Entón, cal é o modelo do Partido Popular? Que cada vez xa se molestan en escondelo menos, non? Xa é todo a luz do día. Quen non queira ver, pois que non vexa. O seu modelo onde vemos que o que hai é listaxes de agardas interminables para todo, non? Para acceder a calquera tipo de bueno, primeiro xa para o recoñecemento da dependencia, o que di a lei dá igual. Aquí falamos de mínimo un ano e máis, vale? Esperando simplemente a ter ese recoñecemento, con todo o que supón ese tempo tamén, en moitos casos, pois, de deriva, no sentido de regresión, non? Porque cando chegan un nivel xa vas ter outro, e así, non? E iso ten moitas consecuencias, evidentemente. Ou incluso, pois, para acceder a unha praza pública, non? Tamén falamos dun mínimo dun ano de espera. E logo algo moi importante, que cando a consegues, o que fan é desarraigar. E a min iso creo que hasta é o que máis me estarrece, non? Porque unha persoa que falabades antes, a maioría, efectivamente, diremos, eu quero estar na casa, ou quero estar cos meus, ou quero estar próxima aos meus, non quero desarraigarme da miña contorna familiar, social e xeográfica, non?
pero seguro que todos e todas coñecemos cando se consegue esa praza pública, aonde, o que eso supón. Claro, igual non podes desplazarte continuamente a 100 kilómetros, ou non podes, con moitas limitacións, non? A mí eso me parece unha injustiza absolutamente dolorosa e ingrata. Políticamente pareceme indigna, non? Porque sabes perfectamente as consecuencias que ten isto para a persoa e para o seu núcleo familiar, non? E logo, bueno, aparte diso, de listaxes interminables para todo, logo está ese efecto devorador privatizador, non? Eu lle preguntaba a Olalla, que é a Olalla Rodil, a compañera que leva esta área, non? Preguntáballe datos actuais e ela decíame que neste momento en centros de día, das aproximadamente 10.000 prazas que hai, son datos da Consellería de Política Social e Igualdade, non son datos de bloque. Alrededor das 10.000 prazas, o 90% son privadas ou privatizadas. Esa é a realidade que temos. Insisto que son datos da Consellería. E alrededor, en residencias de maiores, alrededor das 25.000 prazas, o 80% son privadas ou privatizadas. Estes son os últimos datos de 2004. Son os últimos que deben estar publicados. Neste momento temos máis persoas pagando unha praza nunha residencia, neste caso son residencias privadas, que persoas que temos en praza pública. Iso quere dicir moito de cal é a realidade de déficit que temos, non? Concretamente, persoas dependentes con praza pública 7.345 e persoas que perciben unha axuda para pagar na privada, porque non conseguen unha praza na pública, 8.218. Ben, isto é o que hai, non? Este é o modelo. E logo, hai ese modelo que crea tanta confusión na xente, non? Vivimos na Coruña, por exemplo, en 17 anos o Partido Popular non construiu ninguna residencia pública, por suposto, tampoco centros de día, na Coruña, pero si agora a Fundación Amancio Ortega fixo unha. No momento en que lle entrega a chave en man a Xunta, que fai a Xunta? Privatizar. É dicir, o interese por xestionar, por ter unha oferta de servizo de calidade público, cero. Non existe, non? Cal é a outra liña do PP? Listaxes da garra interminables, privatización, pois esmolas. Vou non dicir así, con todo o respeto, pero son esmolas, non? Porque seguramente teredes escoitado, non? Dende hai un ano ou dous, non? Estes cheques de 5.000 euros para as familias, para que coiden a casa e demais. A ver, esos son 400 euros ao mes e iso que fai é dicirlle as mulleres que queden na casa para coidar, que é o que sempre fixeron e nunca deberon sair da casa. 400 euros. E moitas mulleres, maioritariamente, pois xa sabemos que para cuidar teñen que acabar renunciando ao seu traballo. O cal, ese efecto de conciliación tan importante que ofrecen os centros de día non existe, evidentemente, non? Se non o hai, non existe. É dicir, é unha chantaxe. Ou colles isto e atendes o que tens que atender, non te das. Non te queixes, porque dámosche, non? Dámosche unha axudiña, unha pajiña, e se non o faz é porque non queres. Vale, A mí me parece demasiado cruel todo isto, non? Demasiado cruel. Concretamente, para a axuda que están dando para as persoas que non teñen unha praza pública e teñen que pagar unha na privada, que xa sabemos que dificilmente baixan os 2.000 euros, non? Son 295 euros para grau 1, imaginade, o resto, como que hai que poñer, e 417 para grau 3. Esta é a axuda que che dá a Xunta. Ridículo. Vai ter unha residencia privada. Unha miseria. Vai ter unha residencia privada. A ver que chico. Sí, Unha sí. persona que está así en unha cama. Sí, sí. Eh? Sí, sei. De feito, non hai moitos días Que o unha podes persoa sufragar na Coruña, eso. Ainda que teñas unha axuda da Xunta. unha axuda de 295 euros ou de 417, se tens que pagar 2.500 ou máis, incluso, dependendo da necesidade que teñas de cuidado, dificilmente. Ben, bueno, e logo está aí tamén o tema do SAF, que é unha demostración
do que anunciaba agora a conselleira, non? É dicir, un servizo que cada vez máis afoga os concellos porque a Xunta non cubre nin de lonxe o custe dese servizo. Pero que se encargue o Concello, porque a fin de contas é o veciño ou a veciña a porta que vai bater onde vai pedir axuda, que é o Concello, e, bueno, pues que se arregle o Concello, non? Bueno, xa sabedes que isto é un problema gordísimo para a propia xestión económica dos concellos, non? Todo isto un pouco en que se resumiría, claramente, pois nunha deixadez de funcións. É un goberno que claramente abandona, abdica das súas funcións. E eu creo que esa intervención da conselleira foi, sobre todo, unha declaración de irresponsabilidade e unha declaración de incompetencia. Realmente, o que está transmitindo é iso, que non está disposta, este goberno non está disposta a asumir nin a súa responsabilidade como goberno, nin a súa competencia. Por lo tanto, é, pois, como en todos os ámbitos, a desregularización noutros e o sálvese quen poida. O que teña ben e o que non teña, pois, que lle vamos facer? Toda a vida foi así, non? A conformarse. E no fondo tamén o que é, algo moi importante, é pois, un paso máis adiante, un proceso de aceleración no desmantelamento dos servizos públicos. Viñámoslo vendo en educación, viñámoslo vendo en sanidade, e temos que verlo tamén pois, en todo o que ten a ver cos cuidados, coa dependencia, coa discapacidade. No fondo acabache dicindo, é un problema teu. É un problema persoal que tes ti e que tes que mostrar como arreglar. No fondo a imaxe somos de... os vellos, a mensaxe... somos un estorbo tanto para o goberno central como para a Xunta. Así de claro. Eu por iso empecé dicindo que non somos un problema, que somos unha oportunidade, non? Agora son uns e logo seremos outros. Entón, ben, eu creo que, bueno, eu o que apelaría é a que fagamos memoria, os que temos memoria de que houve outra forma de gobernar, que, desde logo, cando Benega asumiu a responsabilidade e a competencia no cuidado dos maiores, pois, puxo enriba da mesa un proxecto ben pensado e, sobre todo, centrado e asentado no territorio e na necesidade da sociedade, pois, evidentemente, pois, habería que mudar cousas, porque habería que adaptalo á realidade actual e planificar un pouco, pois, tamén mirando cara adiante, non? Pero, sobre todo, sería un modelo en que os cuidados dos maiores, a dependencia, non sería un negocio. O modelo do PP é un modelo de negocio. Non temos máis que mirar arredor. Eu, na miña casa, ahora non hai moito, ainda acaban de abrir outro centro de día. Ao redor de onde eu vivo, de repente, que cousas pasan, casualidades, abriron varios centros de día. E como haxa un baixo un pouco grande, como son estes casos, un centro de día privado. Sí. Logo, hai necesidade. O que hai é necesidade de dar unha resposta desde o público. Porque, insisto, isto non pode ser só un negocio. Por lo tanto, o que nós poñeríamos en marcha, evidentemente, outro modelo que realmente dé a resposta a un servizo público de primeira necesidade, un incremento progresivo de prazas públicas, que contrarreste este afán privatizador no que tanto traballa e tamén como un grandísimo comercial, non? Traballa o Partido Popular e, desde logo, desenvolver todas as competencias. E tamén é certo exixir ao Goberno do Estado que cumpra por súa parte os compromisos que ten adquiridos e que é certo que tampouco cumpren na súa totalidade en relación á lei de dependencia, non? Bueno, máis ou menos así, non? Así algunhas liñas, se queredes comentamos alguna outra cousa máis. Habrá que dar un pouco de ánimo, porque... Sí, claro, evidentemente. Bueno, eu tuve unha experiencia que a miña nai. Miña nai foi metido na residencia porque, lamentablemente, cando a levábamos para a subvención do respiro, ¿no? Que che dá para 15 días, ¿no? Que che cubría hasta 1.500 euros. Bueno, vía o trato que había, que indudablemente eran as privadas, ¿no? Lamentablemente, non con un mínimo de personal, porque ao final é un negocio, é atendida moi mal, ¿no?
porque daquela non sería un negocio, se houbera moito personal, verdad? Bueno, non o comentei, cando falaba de deixadez de funcións, vimos varios casos, non? Pero creo que tamén hai outro que é moi grave, que é agora pues, da supervisión de como funciona, non? Aquelas que tamén teñen pues, unha parte de concerto, non? Económico. Bueno, todos lembrades noticias tristísimas, porque evidentemente eu non vou cuestionar que todo o mundo traballe mal, nin que todas atendan mal, pero si saíron a palestra... Hai moi pouco personal para atender a tanta xente. Si saíron a palestra situacións que son absolutamente terríveis, pero terríveis. A xente fai o que pode. E Aquí está donde a Xunta, sabendo, non actuou. Sabendo, non actuou. Se monta moitas residencias para maiores, pero todas son privadas, claro. Eu podo dicirvos que nós temos máis que requete pedido por varias vías, incluso información de inspeccións, non? E que, por suposto, a Xunta non entrega absolutamente nada. Hai un oscurantismo alrededor das inspeccións das residencias privadas concertadas absolutamente brutal, non? E iso tamén dá moito que pensar, pero, bueno, públicamente tamén saíron algúns casos que son bastante notorios, non? De que non está funcionando ben, ou de que cando a inspección funciona, alguén para esa documentación. Tamén. Bueno, a mí me gusta tamén ver, decía antes Ximena, non? De non velo todo negro, me gusta ver a parte boa, non? Eu creo que dos 3 anos e pico, porque ao final anos reales do goberno bipartito, en concreto do que foi a vicepresidencia, para que teñades unha idea das cifras do que se puido facer en 3 anos e pico, pois se puideron abrir alrededor de 80 centros de día públicos, tanto dos que se recolleron que había de concellos e tal, como os que se construíron novos. E 100 e pico galescolas, ou escolas infantis. No caso concreto de Betanzos, efectivamente, había esa casuística con ese edificio do INS, pero eu lembrome de visitar aquí a alcaldesa do PP, a María Faraldo, e obstruiu absolutamente a construción da galescola. Con excusas, unhas veces quería mandar pa Piadela, cousa que non tiña sentido, outras veces... E incluso era tan prioritario para o consorcio, o Concello de Betanzos, que incluso se lles ofreceu tamén absorber a escola infantil municipal para a rede de galescolas naquel momento. Ao final, coa alcaldesa do PP non se chegou a ningún tipo de acordo hasta que entrou a gobernar Feijóo, que entonces sí cedeu aí abaixo o terreo onde está agora a escola infantil da Galiña Azul. Entón, creo que si en 3 anos e pico se foi quen, non, de crear unha rede incipiente que habería que seguir ampliando, como se ampliaron os centros de saúde no que era o tema da sanidade, non? Por áreas, por zonas e todo eso, é algo que non para, é que hai que ir cada ano facendo cousas e incrementando. Sí que dá a idea de que sí que era posible crear unha rede pública. E do que falaba antes Ximena tamén, pois é unha rede que non era só construir edificios, que por certo, que eran de nova construción, iban xa pensados con unha calidade mínima, non? De espazos verdes, abertos, todo este tipo de cousas, e non solamente un baixo, como se fai agora cos centros de día privados moitas veces, que vale calquer lugar, non? Entón, que se lles dotaba dun mínimo de calidade de vida, o tema de xantar na casa, o 0,65, etcétera, etcétera, non? Todos estes recursos que ao final o que buscaban era unha calidade de vida non só dos vellos, da xente maior, senón tamén das súas familias, para poder tamén traballar, facer unha vida pois moito mellor, non? E eu creo que, aínda que a situación, tal e como a vemos agora, non, coas contestacións que dá a conselleira, coa parálise que hai, non? Vexo que en Lugo tamén asumiron desde a Diputación aquelo que son recursos que tiña que construir a Xunta de Galicia, e puñéronse, porque senón Lugo, ademais, con unha población tan diseminada, tan rural, tiña que crear servicios e está construindo residencias e centros de día a Diputación Provincial. Pero é porque hai deixadez de funcións por parte da Xunta de Galicia, do PP, non? Curiosamente son as diputacións gobernadas por outros partidos as que están asumindo eso, como asumen os concellos o tema do SAF para non deixar a xente tirada. E eu creo que sí é posible facelo, pero claro, é preciso un cambio de goberno.
Eso é moi evidente. Tal e como van as cousas, isto vai moi mal, de mal en peor, non? Foron empeorando. E a población maior vai se incrementando, hai un envellecemento da poboación, hai un problema tamén en Galicia que é a diseminación desa población. Aquí dar servicios sale moito máis caro e aí o Estado tiña que compensar a Galicia tamén económicamente precisamente para facer posibles eses recursos, non? De atender á xente aínda que viva nunha aldeiña aí no medio do territorio. Non? Pero eu creo que algún día isto ten que cambiar. Eu non sei se é dentro dun ano ou dentro de 4, pero isto ten que cambiar e, desde logo, hai que revertir toda esta situación. Non? E pasa con todo, que decías ti. Ao final, se todo se converte nun negocio, vamos a ir por moi mal camiño. Nós e os que veñen detrás. Por lo tanto, hai que dar a volta e hai que pelealo. E aquí en Betanzos eu creo que hai que seguir pelexando por isto. É un dereito que temos. Hai que seguir pelexando porque as cousas tamén moitas veces se xoga co tema de cansar a xente e dala por vencida, non? E que xa non hai maneira de cambiar as cousas. E eu creo que as cousas, o outro día falaba con algunha xente, creo que está por aí Manolo, e decíamos que a veces as cousas, si se sigue e se insiste, a veces acaban dando froito. Tarde, pero acaban dando froito. Eu creo que debe de ser así. Temos que ser guerreiros, temos que ser irmandiños. Se os irmandiños derrotaron aos nobles, nós tamén, o povo, ten que derrotar tamén a aqueles que nos queren ter pisados, non, permanentemente. Pero isto, Antón, é como cando navegas, non? Que tens que cambiar o rumbo en función onde te veño o vento, non? E ora o vento vende onde ven. Entonces, tú podes seguir o teu rumbo, que ou cambias o rumbo ou non avanzas. Eu comentar antes a Diputación de Lugo, porque efectivamente a Diputación de Lugo asume unhas competencias que non son propias, que non son que son asumen, por lo que sea, e Coruña fixeron, están facendo 3 proxectos, son unhas pontes e outras 2 non me lembro onde, de residencias. Pero igual a Diputación é unha vía. Igual a Diputación é unha vía, non para residencias, pero se para centro. Rianxo, as pontes e non me acordo. Non me acordo. Bueno, Ordes. Pero vai, daquela non o fan, e damos esa razón, é dicir, facemos ese noso traballo. Non, que tes toda a razón do mundo. Temos que chegar a ese extremo, dicir, a Xunta non asuma as súas competencias, daquela ímolo facer o demais. Como facemos co SAD, como facemos co CIM, en Betanzos vai se construir o CIM, que non tiña que construir o Concello, pero como necesitamos, é dicir, imos seguir dándolle a razón e permitindo que non asuman as competencias que lles corresponden por lei. Non é xusto. Que sí, pero a vida está chea de injusticias. E ao final, Sí, hai necesidades, o que necesitamos é cubrir as necesidades dos vecinos. Claro, é que é así. Claro, entón falaba de 80 centros en 3-4 anos. Iso unha rede dunha envergadura tremenda. 80 centros en 4 anos. Bueno, foron 80 proxectos, non se construíron 80. Agora, nos 15 anos despois, claro, é que xa os 15 anos seguintes temos as que construiu a Fundación Amancio Ortega e algunha iniciativa máis a Concello. Pero o resto eran os que quedaron proxectos. E algúns que quedaron como Betanzos. Eu, nese sentido, por iso decía que hai dous modelos, porque ás veces hai xente que pode pensar que ten que ser así. Non? Se o goberno fai así, será porque ten que ser así. Porque a xente, eu entendo que lle custe entender que se goberne en contra, non? Ou a contra das necesidades da xente. Eu, ás veces, entendo que a xente lle custe entender que está sendo así, non? Ata que se encontra de bruces con respostas así, non? Pero, bueno, a xente tampouco sabe de que é a competencia e no fondo é que lle dá igual. O consorcio... Hai que buscar unha sabe solución. que ten unha necesidade que necesita cada O consorcio fixe un centro de día en Curtis e a día de hoxe hai xente que eu coñezo de Coirós, de Aranga, de outra comarca completamente diferente que está indo á montaña a levar os vellos, algúns co seu coche particular, outros a través de taxis financiados por algún concello, este tipo de cousas. O cal non ten moita lógica, non? Non ten moita lógica. Depois decir que non é un concello prioritario, haberá moitos prioritarios, seguramente hai moitos. Se aquí hai unha masa crítica de xente maior, non?
que supera as 4.000 persoas en Betanzos solamente, e iso o extrapolamos a todos os concellos do arredor, claro que hai masa suficiente que xustifique a creación dun centro de día. Xa digo, posiblemente non seña únicamente Betanzos, haberá moitos máis ao redor do país. O problema é ese, que non hai un modelo, un proxecto global de atención a estas persoas. Ou sí o hai, pero non público. De feito, estaba consultando aquí nos datos de orzamento deste ano para pagar prazas na privada, vai a metade do orzamento de dependencia, 403 millóns de euros. Sí, porque son 844 a partida, 403 van para pagar concertos. Cantas prazas privadas? Que normalmente saen máis caros, non? Que as propias prazas públicas. Non? Bueno, pues, ainda que sexa igual, pero entón o modelo é ese, coller o diñeiro e entregarlo a empresas privadas. Non? Por iso decía que hai cara A e cara B, que hai dous modelos de entender isto. Un que xa o vimos, non é unha fantasía, non é unha abstracción, non é un desideratum, que tipo é moi bonito nun proxecto, non, é que xa o puxeches en marcha en un tempo récord, absolutamente récord. Por lo tanto, hai que volver a iso. Hai que volver a iso porque xa vemos onde nos leva iso. Pois hai que volver a gobernar. Claro, É a única opción que se contempla. para iso necesitamos o que dicía Ximena, ti empezabas o teu discurso dicindo alégrome de estar aquí porque este é un debate que non se dá. No, claro, pero que o debate ten que darse. Dicir, o que máis chama a atención é que sendo unha necesidade crecente na que en maior ou menor medida en todos os fogares vivimos, porque en todos os fogares hai unha boa cuidar, unha persoa con unha discapacidade, este debate non está na rúa. A necesidade de dotar de recursos públicos a esa masa de persoas que necesitan unha axuda para cuidar os seus dependentes. Esa ausencia, claro, enlaza co teu discurso. E por que non un debate público? Porque mentre seguimos suministrando de fondos ás empresas privadas. É que se trata disso, é a política que se está aplicando. Esa, e despois non nos olvidemos que tontos non son. E os 400 euros, cara moitas bocas. Sí. Está claro. Porque non din 400 euros, din 5.000 da mañá, como sigan pensando en Madrid como están pensando, vai unha tempada para aquí, que os coido a hacer por a mañá, e todo o día están Creo que aquí en xunta, como a cadena ser por a mañá, están pensando en Madrid, están por das colles, da Corona, e non falan de Galicia para nada, non telexornales galegos. Así vai o día. No, así nos vai. A realidade que nos vivimos é esta, e a Hasta nosa unha propia... radio que era un pouco distinta ás outras, agora ni eso. Nin a ser agora. Estou a bailar. Nin a Wyoming se pode ver. Solo pensan francamente en Madrid. Non lles interesamos nada. Os galegos non lles interesamos nada. Aí quizáis o peor problema é que os galegos non nos interesamos Ai, nos mesmos. Sí, para mí é o problema máis grave. Amigo, que pensen os das Se nós empezáramos a mirar un pouco por nós, igual nos tomaban máis en serio. Nos mesmos das nosas necesidades. Bueno, os que estamos aquí, sí. Sí, en xeral. Pero estamos poucos aquí. Pero cada un por Pero seu. estamos Sí, moitos. exacto, ese individualismo tamén que menciona cada un para os seus. Poucos, Ese individualismo, vou mañar o meu, con isto, e os demais xa, cada un. Mea culpa. Xa non darán si por. Os rebeldes todos quedaron na guerra dos 60. Esos a falleceron, o sea que... Conozco xente cando foi mi partido que nada máis pisar a xunta, un neno que tiña distrofia muscular progresiva, estaban 400 euros a nai para cuidalo e o sacaron así, plazo. Que triste, moi triste. É como ese. Pois, eu creo que tiñamos que levar, o sea, eu acabo de ter un follonciño no meu concello, bueno, unha serie de veciños que se enfadaron, bueno, por cambiaron a pintura da estrada, entón antes podían ir por un sitio e agora non poden e teñen que ir dar a volta co coche 50 ou 60 metros e hai un follón de la hostia, entón, claro, ti dis, hostia, se tuviéramos esa forza cando nos moven, esa forza que poñemos cando non podemos entrar co coche por aquí, que entrei toda a vida e agora teño que entrar máis adiante, se esa forza empregáramos pois para coidar os servicios públicos, para protestar. Se eu estou esperando que alguén me chame, oye, que levo un ano e pico esperando polas listas de espera. Oye, que fun ao médico, que coste, a ver, si que hai honradas excepciones, vale? Oye, que fun ao médico, que saibas que outra vez estamos sin médica e non hai que na sustituya. Oye, que... O
son moito máis habituales os outros casos porque lles moveron un camiño, lles cambiaron a dirección, así como vos lo conto, O sea, ou incluso, pois, que alguén proteste porque quedou unha acera moi pequena e non poden pasar a pé. Que va? El problema é que tengo que dar unha vuelta de 50 metros con el puto coche. Entón, claro, temos un problema moi serio en que marcamos as prioridades. Vale, entón, a xente ten que estar na rúa, pois, precisamente por esas cuestións. Que pasa? Que logo imos a eso. Tiran de teléfono e sabe, conoces a alguén que me poida mover o papel? Pero ti non estás aí? Si, estoy en la oposición. Se estuéramos gobernando igual a cousa de outra maneira. Ese tipo de criterio, non de ir tocar a porta e a ver se arreglo lo mío. Entón, eu creo que falabades antes da cuestión esta de esa masa crítica que ten que salir na rúa e protestar na rúa. Pero non estamos protestando na rúa que nos facía falta. As cuestións polos servizos básicos. Polo básico de envellecer con dignidade, envellecer na nosa casa, no noso entorno, ben para min que me fago vella e ben para a miña familia. O sea, non quero que sexa a miña sobriña que este dentro dunhos anos pendente de que fajo con miña madriña, a ver, como cojones, encima como se me vai a cabeza, vai non ter jodido, pobre, non? Entón, bueno, son esta serie de cuestións que nos falta esa masa crítica que... Sí, porque na educación, por exemplo, que é outra das cuestións que máis leva a xente á rúa, disti, bueno, pois ao mellor non todo o mundo ten fillos, pero que a vellos se chegar todo. Esperemos, toquemos madeira. Se non nos levamos antes que se tiene a miña casa. máis visceral. Manolo, un pouco de moral. Un pouco de moral, Manolo. Xa pasamos o Ecuador. Pois é creer nunha cousa, é creer que Xa está no trópico. o envellecemento non está na residencia, está na casa. Pero que sei, Si crees eso, genera recursos de proximidade para que sempre... Claro. todas as Si non enquisas crees coinciden iso. Avellentar na casa, estar na casa, morrer na casa. Claro. Bueno, o que falabades tamén do SAF. Bueno, hoxe, claro, para intentar progresar na vida, tienen que traballar os dos componentes da familia. Os tres. E hai que atender. Isto, sabes, é claro que se máis da cola, sabes? Para progresar, Hoxe tens que ter prazo na casa que xa Para o xusto. básico. É cada vez menos asuntos, é cada vez menos residencias públicas, cada vez menos centros de día públicos. Entonces, pues, esto é así, sabes? O que falabades do SAF, que tamén é un... É quen pode sufragar eso, porque eso tamén é outra cosa, non? Unha residencia privada non a pode sufragar. Vamos a ver, quen pode pagar 3.000 euros, non? Non, é que non temos aquí as pensións para pagar ese precio. Claro, Por exemplo, son fillo único. estaba dicindo... Te imaginas pagando 3.000 euros? Claro, que estaba dicindo Mercedes, estabas pensando cal é a pensión media de Galicia, porque ese é outro debate. Claro. Temos as pensións medias máis baixas do Estado español. Entón, é imposible que unha persoa únicamente coa súa pensión pague unha residencia. É dicir, tes que novamente incluir a todo o núcleo familiar, a ver cousas como estas de venda a súa casa, vende que está vivo, Sí, efectivamente. para pagarse a súa residencia. Si, xa hai uns anos que estamos vendo iso. Que indignidade maior, é dicir, ter que vender todo o que tes para non acabar tirando. Te pasas toda a vida luchando por progresar na vida, e despois, no último de tua vida, te tratan como unha cagarruta. Estás elevando deliberadamente o modelo a un modelo de beneficencia, en donde haxa un mínimo de recursos para aquel donde non ten donde caerse morto e con uns cuidados, non sei, moi básicos, porque non é só cos centros de día, non é só coas residencias, non, é en xeral con todo o que ten que ver coa saúde e coa dependencia. O tema de menores escoítase tamén, cada vez está máis en precario, máis dependente de empresas, entonces é ese modelo, non? E que ao final é un modelo como moi americano, e xa vemos como vai ali o todo o sistema de saúde, como vai todo ese sistema, non, de atención, non, a xente dependente, etc. E entón eu creo que se vai deliberadamente hacia ese camiño, salvo que se lle poña freno. Bueno, hai que cada día son máis excepcionales, hai países que están apostando por outro tipo de modelo, pero que tampouco lle lo poñen fácil, non? Tal e como está ahora, digamos que o ordenamento a nivel internacional, a nivel global, está claro que se está camiñando hacia un mundo donde sálvese el que pueda, o que decíamos, pero a todos os niveles, a todos os niveles. Sin escrúpulos. Refráns da casa Sí, toda a sí, vida, sí. digo, Dios, Desde que maior me estou facendo, por Desde o favor. que ten padriño No, tiña razón, sí, tiña razón. Madre mía. No, o que dá moita pena é que hai xente que lle parece
que está nunha posición que lo puede afrontar todo. Sí, que E, pode ter unha desgraciadamente, operación privada. calquera de nós sabe que como che veña algo grave, non o podes afrontar con todo o que tes. Porque non só vas a ter moitos gastos, sino que además vas a deixar de ter ingresos. Sí. E si, bueno, pues, non. O sea, é increíble que a xente non vexa que como non defendamos o público, a maioría te mueres sin nada. O bombardeo tamén é tremendo, mediático, Sí. é dicir, que te crees que efectivamente pagando un seguro de 60 euros Sí, mensuais bueno, vas ter sí. unha sanidade que te Sí, cubra sí, todo. sí, sí. Creo que Imos ver. a maioría da xente ten eso asumido. Sí, Que lo bueno es lo privado y lo público Claro. ya sabes, es para los e pobres. ás veces ti tamén Y pensas... nosotros como somos ricos, ya está. Claro. Non sei, hai moito traballador público aquí neste Eu creo que escenario. ese é o peor. Moitas A veces tamén mentalidade. cando saes á rúa para falar de como se está degradando a educación, a sanidade, os servizos públicos, pensas fríamente e dis que eu tampouco podo estar vendendo continuamente que o meu é horrible, porque daquela Sí, claro. redundo nesa mensaxe de que o bo é o privado. Ujú. Entón, ás veces tamén dis, Pero vente no eles. Si que traballas no ensino, aquí en Betanzos, vai todo o mundo, vai estes, como lle chama, aí na carretera de... sí, Que colexio no privado, cal é, instituto, non? vale, Atocha. bueno, non o vamos a Atocha, mencionar, que tampouco Atocha. temos por que dicilo. E teñen mellor calidades Desde o de meu ensino. punto de vista, non, mas eu estou continuamente na rúa reivindicando que teño carencias. Eles non. Pero ti aprobas, ainda di. O importante é aprobar. Quero dicir, a rúa saímos a dicir que hai listas de espera na sanidade Porque vai pública. ali, Nunca verás a un privado dicir teño lista de espera. Teñen. Bueno, pero eu teno tamén esa salida en plan, Sí. non queremos perdelo. Que, ollo, é necesario. Claro, obviamente que é salimos a necesario. denunciar os recortes. Mais ata que Non punto queremos nos pasamos perdelo. o caldo gordo. Non queremos perdelo. Se tienes un profesional da pública, mandar fillos á privada, con moito que ocorre, Hai no, Hainas. Hai esa é unha personas forma de dignificar tamén a pública. Os que teus ten fillos, Bartolete. se tiras clase na pública, vayan á pública. Pero é para deixar espacio aos resto. Non, Ahora, estamos abrindo moitos debates. A los pobres. Claro. Pobres. É tan boa que deixe sitio os vexos ese señor na casa. E ti cando están en folga os médicos ou quen sea, suma está a folga, polo menos. Vas ali, estás jubilada, vas ali a protestar con ele. Ai, non, pois, eles están en folga, pero é no teu beneficio tamén. Ujú. Non é no beneficio só deles. Porque se piden melloras para a sanidade pública, están pedindo melloras para ti tamén, sí. Bueno, abrimos moitos debates. Sí, moitos. Moito. Pero... Hai outro que todos tema. están Sí, relacionados. pero eu creo que temos En- claro unha cuestión. En Que canto ás pensións baixas de aquí, hai outro problema. Que hai outros sitios nos que as pensións son máis altas e acaban vindo para aquí de outras comunidades autónomas. Xente. Eso fai incrementar os precios aquí porque hai máis demanda. Eso tamén igual había que tomar algunha medida con respecto a eso. Aquí en Betanzos hai moitos madrileños. Aí no asilo. Están no seu dereito. E postos a falar Sí, sí, da estamos intervención en pública, dereito. tamén habería que ampliar a outro problema moi grave que hai agora mesmo, que é o da vivenda e que se están facendo deixacións de funcións. Tamén. Estamos A abrindo ver, xa. pero eso non tratamos todo. Sí, pero ao final estamos falando todos do mismo, non? Sí. Dos dereitos, os dereitos básicos. Hai un Claro. modelo, e este modelo ten sentado no Consello de Goberno a representantes de grandes empresas. Son os que están no Consello de Goberno da Xunta todos os luns. E son os que realmente mandan as instruccións de como hai que facer. É así de claro. De todas as maneiras, así como conclusión, creo que todos e todas seguimos tendo moi claro que a calidade, a dignidade sigue estando nos espacios públicos. É dicir, as residencias públicas ofrecen unha calidade, unha dignidade, a atención desas persoas que é incomparable, o mesmo pasa nos centros de día. Pero cando dis todos e todas, refieres-te aos que estamos aquí Os ou a que estamos maioría da población? Eu creo que o conxunto da poboación. Nese sentido, e a pandemia aí axudou moito, creo que sí. E que o outro, o privado, sigue sendo o recurso secundario. Eu estou de acordo contigo, además teño experiencias, acompañar a xente de residencias públicas. E aí era o slogan aquel de IKEA, a República Independente da súa casa. De verdade. Era en Ferrol, en Carán. Eu cando recoñí as cousas, dixen, mira,
na porta, que era de un sitio, era de un sitio aí, Bueno, eu vivín coñecín a situación dunha residencia na Coruña que era pública, Concepción Arenal, non recordo, sí, Concepción Arenal, e logo acabouse concertando, e a partir de aí deteriorouse isto. Eu creo que non hai blancos nin negros, non? Eu creo que nin o privado é malo, sempre, nin o público é bueno, sempre. Eu creo que hai... depende da xestión que se faga despois, claro. Depende da Pero xestión que aquí se faga, empezou a depende desaparecer o das persoal persoas, traballador, non? claro. É que Claro, A non esa- quedar de esa é a noite cuestión. enfermeiras, a non cumprir Esa é outra e chegou a óptica que hai haber que ver. dúas denuncias Eu, por experiencia, contra estuve o unhas persoal poucas traballador. privadas, co tema do respiro. E Quero todas decir que mal. creo que non repetimos debemos Creo. estar sempre co enfrente, non? No. Demonizar ou... No, Sí. no, Pero porque o privado como é se necesario, interpreta, sempre vai ser necesario. E máis ni nos debe de importar. A cuestión é xestión que se faga desde o público. O privado que exista e que exista. Pois Pero a claro, cuestión é o público pero e con a xestión recursos do privados público. Non vai poder Claro, convivir, Claro, A convivencia público e privado é difícil, vos que estades máis no mundo que eu, Todo se aposta sempre por darlle porque están os prioridade ao modelo os privado. van os para lobbies aí. financiar, É difícil, A ver, se o público non financiar o privado tendría a desaparecer. é que o jodido é que se estén detraendo medios públicos Porque o para privado favorecer. non O é sea, rentable. a min que eu non teño problema en que a Porque non é iniciativa obrigado. privada monte os seus negocios. claro. O sea, non Que- teño que problema o en pague que o usuario. ti queres montar unha empresa, Que o unha pague o residencia, un centro de día e a xente que quere pagar e quere ir. Estupendo. Pero nós temos que fornecer ás persoas que non poden pagar ese Pero pago. dentro pero- da lei, Pero Pero non, temos- non cuestionamos o privado. Non, efectivamente. Cuestionamos o concertado. O Claro, concertado. claro. Que son términos privado- Bueno, diferentes. eu que estaba Pagar o dicindo, contrato. a mí o que me jode de traer fondos públicos pues para que alguén diga que va a un cole privado, Eu aí para estou que alguén con diga que va a Ximena, unha universidade que pagamos O público todos. e o privado deben convivir, é posible que convivan. evidentemente. A cuestión é Pero non co diñeiro o público concertado. Claro. Temos que ter claro que é Que sí que sí, que sí que sí. Vivimos nun Eu non país teño problema. capitalista. Dicir, o que quero é que teñamos suficientes Ah, que plazas nos empeñamos, para que a xente non poida íbamos escoller. E o que non poida pagar o privado, o sea, primeiro temos que ter o público, defender o público. E quen quiera pagarse lo que quiera, que se lo pague, oye. Cada un con seus cartos, se os ten, que faga o que queira, pero Si son caprichos. se son caprichos, estupendo. Pero ademais é que falamos dunhas traballadoras, maioritariamente traballadoras, tamén cunhas enfermedades laborales que non sempre están recoñecidas. Que nós agora son de Coirós e os SAF de Coirós, que, o sea, nós na nosa casa fomos usuarias e demais. Entón, agora mesmo teñen unha parte moi grande da súa plantilla, pois con lesións, con hernias, con un montón de problemas, e non teñen personal agora mesmo. Entón, hai dúas partes no personal, porque se fan cursos, pero logo hai xente que non toda a xente se vai traballar niso. Eu creo que hai unha parte importante e é que non é un traballo ben pagado. Non é un traballo ben pagado. É Entón, un hai que traballo duro. é un traballo moi duro porque ti estás nun hospital e para atender a unha persoa dependente veñen dúas persoas, dous celadores ou dúas celadoras. Na casa fanse cargo unha persona de persoas dependentes. No, o sea, no caso que eu coñezo, fanse cargo. Entón, claro, son persoas. Bueno, agora mesmo o servicio está moi saturado porque non hai xente suficiente, entón está traballando moitas máis horas das que e non se lle está pagando ben. E entendo que non depende do Concello, que son fondos que non veñen da Xunta. Correxídeme se me equivoco. Do SAF. Do SAF. Hai unha parte que debe financiar, e outra o Estado. Sí. Claro. Ou do Estado, bueno, perdón, do Estado e da Hai unha Xunta. parte Entón, da claro, Xunta, unha parte do Estado, eu outra entendo parte que a xente non do queira Concello traballar. e outra dos propios usuarios. Claro, sí, aparte, hai unha parte que se paga, pero fundamentalmente financiase con fondos. Que pasa? Que nin o Estado nin a Xunta Efectivamente, chegan ao que deben a chegar. efectivamente. Entón, claro, se ti tes a opción de traballar noutra cousa, non traballas nisso, porque acabas moi fastidiada. A precarización dos labores da dependencia é outro melón que tamén nos daba para debater horas. O traballo feminizado, completamente precarizado a nivel de salarios, de condicións, e logo unha outra cuestión que xa non sei nin se mencionar, quen está asumindo agora o cuidado das persoas maiores que son fundamentalmente mulleres migrantes. Xa, claro. Sí, tú cuida unha persona que teña demencia e cuida na casa. Bueno, e outra cousa, Acaba esas persoas non poden peor o acceder aos cuidador cursos. que a persona. O sea, están traballando en precario, Como non sei, porque por tampouco aquí. poden, ou máis en precario que os traballadores así, porque como non teñen
documentación, non poden facer os cursos e non poden ser contratadas de legal, vale? Entón, encima, máis precarizadas. Pero sí, é certo que son as persoas que están facendo moitas veces ese traballo de cuidados, porque la gente de aquí non quere trabajar a todo isto. É mal pagada, sabe? É mal pagada e puteada. Mal pagada e puteada. Son a inmensa maioría. sin papel. Bueno, sí que é certo que non somos quen de acabar en positivo, todo é sacar que progresión. Demostramos que coñecemos ben a realidade. Entón, logo é o que Bueno, no, eu creo, a ver, a opción en positivo diría, se gobernara o BNG faríamolo moito mellor, vamos. Sí, porque pensaríamos nas persoas. Pensaríamos nas persoas. O que é bastante Igual paradóxico é que despedimos ás persoas que nos ven, sendo contamos as persoas conexión e maiores seguimos falando en petit un comité. colectivo bastante Non, importante para o PP a nivel de cortamos electores e seguimos falando en petit que os maltraten así. Non Dígalo. entendo. A que Os electores deles, porque a xente maior maioritariamente vota yo PP. E continúa. Sí, pero eles teñen... Eu creo que eso tamén é outra verdade inmutable que eu tampouco comparto. A ver, é unha gran parte. Bueno, pero que tamén porque temos unha gran parte de poboación maior. Entre maiores e cans, entre maiores e cans, Sí, eu creo que levamos toda a vida votando Menos por o mínimo. Sí, non a teñen toda. cambiando os maiores e a Sí. situación participar, Si o debate, como sempre, é o mellor.